28 asociacións de bateiros de toda Galicia desmarcáronse este mércores dunha nova reunión coa Xunta de Galicia. As agrupacións están fartas das limitacións da Consellería para a recollida da mexilla e anuncian que poñen fin á vía do diálogo. Que hasta aquí fomos intentando pola vía do diálogo, nós chegamos un momento, todos estamos aquí, que vemos que isto non avanza, as promesas son as mismas desde hai un ano. Entonces decidimos dar un paso adiante e plantarnos, é dicir, non nos vale o que estades facendo. O problema ven pola normativa da Xunta que regula a recollida da mexilla. Estas normativas supoñen dous problemas para o sector. O primeiro é que limitan as zonas de extracción da cría. O que está claro que todas estas aperturas que hubo hasta ahora e as que teóricamente vamos estar ahora, si algo demostran é que efectivamente tuvemos vetado durante un montón de tempo un montón de zonas de traballo noso de forma irregular. E o segundo é que a xestión está agora en mans das cofradías. E non vamos a admitir outra cosa que non sea devolvernos a xestión do recurso aos únicos que podemos explotalo, que somos nós. As cofradías non poden decidir a onde podemos irnos coller a cría ou non coller a cría. Os plans de explotación do percebe ou de calquer outro recurso específico non poden regular as zonas de extracción de mesilla. Eso é un despropósito. Os bateiros defenden a súa xestión, asegurando que non esquilman a cría, senón que axudan a rexenerar o recurso. Advirten que con estas limitacións están xogando co pan de moitas familias e poñéndose en risco a hora de traballar as poucas zonas que poden, especialmente nun ano de pouca mexilla. Pero se pudésemos coller a cría como outros anos, o problema era moito máis aliviado, porque o de non ter onde collela e ter que ir a cachiños que nos van dando provoca, primeiro, que nos amontonemos todos, que nos metamos días que non se debería ir en zonas que nin conocemos, porque estamos desesperados por ir a la cría, co cual estamos correndo un peligro a nosas vidas que non debería. Estas 28 asociacións inclúen máis de 1.400 bateas, o que supón un 60% do sector. Nun multitudinario encontro celebrado na illa, os bateiros anuncian que se reunirán o venres para comezar coas mobilizacións. O venres se tomarán medidas de presión. Non son agradables, non nos gustan, pero que non nos queda outro remedio. Falámoslo aquí un pouquiño, vivimos desto. Ademais de determinar as mobilizacións, as asociacións tamén están fartas de dialogar co director xeral do mar e solicitan ao presidente da Xunta, Alfonso Rueda, que se reúna con eles.